Ola amigos, neste primeiro vídeo imos a descubrir como o noso cerebro prefire procesar a información. Según a programación neurolingüística, o noso cerebro é como un ordenador no que se van almacenando diferentes datos según as nosas experiencias sensoriales. O que se sinte, o que se palpa, o que se hule. Fórmanse dentro do noso cerebro a través dunhos mapas personais. Cada persoa teñen un mapa personal diferente. O que podemos apreciar é que, lóxicamente, cada persoa garda esos datos dunha maneira moi distinta. O que quere dicir é que nós non actuamos directamente dende a realidade. Actuamos sobre unha representación que hai nos nosos mapas personais. Aquí é onde veñen moitos conflitos, porque cada persoa procesa dunha maneira distinta. Isto quere dicir que o millor a veces non podemos entendernos porque cada un procesou unha experiencia de distinta maneira. Hai que agudizar a percepción, porque cada un ten unha maneira diferente de procesar a realidade. Podemos decir que existen tres maneiras de representación. Unha sería de modo visual, outra sería de modo auditivo e unha terceira de modo kinestésico. As persoas visuais son aquellas que reproducen, codifican toda a información no seu cerebro mediante imaxes. Entonces, elas, cando queren coller unha información no seu cerebro, recordan esa imaxe como se fose unha fotografía. Eles así sacan esa información. E normalmente, pois, no seu diálogo poden decirte: eu vexo que tal, mira o que che dixen, Non, elas son moi rápidas normalmente a hora de falar, falan de maneira bastante alta, son máis auditivas, recordan moito máis o que escoitaron que o que veron. O sea, as imaxes non están tan presentes para eles, pero sí o que escoitan. O sea, son persoas moito máis calmadas, persoas que interiorizan bastante nos seus pensamentos, con unha actitude moito máis calmada que no grupo dos visuais. E por último, os kinestésicos son persoas que sinten moito máis, o sea, o seu diálogo ven a falar moito do que sinten, son moito máis introvertidas, ten unha fala moito máis lenta. Normalmente no seu diálogo van dicirche: mira o que síntome así, fago dende o corazón. Esas son as palabras máis habituais. O que quere dicir que, ao mellor, que as visuais van tener un pouco de problemas en entenderse, porque un procesa dunha maneira moito máis rápida que o outro. Para a autohipnose, que é o tema que preocúpanos neste momento, é importante saber isto, porque así imos saber que tipo de suxestións son necesarias. Lóxicamente, para unha persoa visual, a suxestión virá a través de imaxes. E por último, para identificar o noso sistema de representación sensorial, imos facer un exercicio. Este exercicio, mellor facelo pola noite, cando estés descansado. Podes escribilo ou podes gravalo. Neste exercicio vai ver tres partes. Na primeira parte vas a escribir o que fixeches hoxe pola mañá, por exemplo, dende as 8 hasta as 2. Vale? No segundo exercicio vas a poñer algo agradable que che pasou nesta semana. No terceiro exercicio vas a poñer algo desagradable que che pasou esta semana. Quero que o fagas todo dunha maneira moi natural, como se estiveras falando co teu mellor amigo. Espero que che quedara todo ben aclarado. Se tes algunha dúbida, podes escribirme nos comentarios.